Continuamos neste programa especial aprendendo moito das 4 persoas que hoxe nos acompañan nesta mesa e queríamos completar ese panorama que estamos tratando de analizar cun elemento novo que ten que ver co nacionalismo ou ca expresión política do nacionalismo, mellor dito, a través desa pregunta que nos vai presentar e plantexar Uxía Rodríguez. Pues estábamos hablando de los problemas del PSOE y de los socialistas, pero hay que decir qué problemas también tiene el nacionalismo y los nacionalistas. Para eso vamos a ver la evolución del voto del bloque nacionalista galego. Pasó de ser un partido marginal en los años 80 a gobernar Galicia 2 décadas más tarde. En las últimas elecciones el nacionalismo se presentó dividido y digamos que las cosas no le fueron del todo bien al BNG. En estas próximas elecciones municipales tiene un problema a mayores, que es el trasvase de votos, porque lo que ya parece evidente es que muchos de los votantes del bloque nacionalista galego se van a pasar a otros partidos, incluidas esas mareas. En A Coruña, incluso el 48% de los que en 2011 votaron al BNG podrían votar a la Marea Atlántica. En Santiago de Compostela, más de lo mismo. Aquí el porcentaje sube a casi la mitad de los apoyos que se irían a Martiño Noriega, un ex también de este partido. Si ponemos el foco en esas 7 grandes ciudades, perderían también concejales, como vemos. Veremos qué va a pasar, aunque seguirían manteniendo e incluso reforzando su oasis de Pontevedra. Con todo este batiburrillo de datos, la pregunta que planteamos por último esta noche es: ¿el nacionalismo condenado a la irrelevancia política? Bueno, unha pregunta que seguro que tenga algo que decir Camilo Nogueira, sabes o que está apuntando, porque entón que falábamos das cidades, etcétera, pero efectivamente falta ainda unha parte da mesa por opinar sobre o PSOE, sobre os indecisos. Empezo por Miguel Ángel. Sí, muy brevemente. Porque en los indecisos me ha encantado comprobar que hay sentido del humor en los gallegos. Esto es muy importante. Segundo, ¿por qué indecisos? Porque no se sabe qué es lo que se va a votar. Insisto, ¿es una elección general o una elección local? Y como esto se ha ensombrecido, pues hay estas dudas. En relación con el tema del PSOE, bueno, yo creo que hay que ver un poquito la historia, es muy importante. La historia, en las elecciones generales, porque lo que estamos hablando tanto de Podemos como de Ciudadanos, eso tiene un interés especial en las generales. Por lo tanto, tienen dificultades en las municipales, por ejemplo. Podemos no se presenta, es una táctica inteligente. Y Ciudadanos tiene problemas. Pero en cambio las generales, sean europeas o las generales nacionales, pues eso la marca, aunque no haya un programa completamente definido, pues puede... Pero en fin, no quería meterme. En relación con la historia del PSOE, pues claro, yo recuerdo perfectamente pues que había una necesidad de cambio fundamental y claro, fue clave. Y ahora no, ese papel no está representando Podemos. Pregunto. No, yo te contesto, yo puedo ser concreto. Entonces, desarrolló un papel fundamental. Yo digo, además, desde el punto de vista personal, y de recuerdo haberlo dicho a quien tenía que haber dicho, era fundamental para, digamos, respaldar a la corona. Como después fue importante que hubiera una alternancia para consolidar la democracia con el Partido Popular. Por tanto, hay una historia del PSOE que el PSOE no debe desconocer. Tiene una historia reciente que sí debería olvidar, que es, lo digo con toda claridad, es una pura opinión, ha sido el gobierno de Rodríguez Zapatero. Zapatero, pues, que se ha metido en cosas que no eran estrictamente de la impronta socialista, que podía ser muy bien de un partido radical francés. Con el tema de derechos, tal, cosas, bueno, pero en fin, y otras actitudes. Entonces, con este bagaje, yo creo que hoy el PSOE, yo no soy militante de ningún partido, pero el PSOE tiene una responsabilidad histórica importante, porque tiene que encontrar cuál es, verdad, su sitio coherente con su propio ideario, adecuado al momento actual, y que tiene ahora mismo la dificultad, o bien me voy mucho más a la izquierda, con lo cual se encuentra con Podemos, que parece más genuino, en este sentido, más genuino. Digo, parece, yo voy a citar a todos, luego hablaremos del nacionalismo. Parece más genuino, más espontáneo, etc. Y
y las elecciones se ganan más bien hacia el centro. Y este es el problema. O se ganaban. Va a estar, O se ganaban. Va a estar, sí, siempre es en todos sitios es así. Va a estar empujado por Podemos en este sentido, y entonces, si quiere ser más izquierda que, como tiene más dificultad porque tiene más responsabilidad, y el otro no tiene responsabilidad. Y ese es el problema fundamental. A ver, Manolo Barreiro, despois falaremos en concreto do nacionalismo, pido intervencións moi cortas porque estamos empezando a ir mal de tempo. O Partido Socialista o día 25 non vai ter menos problemas que a día de hoxe, porque ten graves problemas que resolver. Pode vivir estes resultados electorais con un relativo alivio, entre outras cuestións, porque o Partido Socialista ten unha longuísima tradición municipalista e posiblemente resista ben en moitos sitios, e fundamentalmente porque o Partido Popular non vai resistir a comparativa cos resultados electorales de hai 4 anos. Pero os grandes problemas do Partido Socialista siguen todos vixente. Ten un problema evidente de liderazgo, ten basicamente un problema de outro estilo, que ten que elexir campo, porque o Partido Socialista foi unha tradición reformista, e en este momento, enriba da mesa, frente ao Partido Popular, que significa involución en moitos aspectos, regresión clara ou inmobilismo absoluto, o Partido Socialista non abandeira tampouco, nin tan siquiera, digamos, unha política de reformismo tímido. E iso o subalterniza respecto do Partido Popular, o convirte en un complemento, pero non unha alternativa. E, de alguma maneira, o que se sigue esperando é se o Partido Socialista quere ter, efectivamente, unha estrategia de cambio político, reformista, e, por lo tanto, tamén dependerá moito do que faga, no caso de Galicia, nos procesos de formación de alianzas. Claro, a iso me refiro, Manolo, porque ti falas desa tradición de municipalismo, Camilo insiste en que as 7 cidades non son representativas de todo o país, pero por poñer casos concretos que están indicando esas enquisas, claro, que ten que decidir o PSOE, porque pode verse nunha tesitura diabólica. Pois ten que decidir se construir unha maioría alternativa frente ao Partido Popular. Sí, pero iso non é convertir en alternativa posible de xeito definitivo as mareas, digamos? Xa, pero calquera outra opción que indique claramente que o Partido Socialista elixe a cohabitación co Partido Popular, esa situación o liquida a súa función, que é ser partido alternativo. E iso é o que teñe que xogar. Sánchez está falando de alternativa. Outra cosa que ten que completar ese gran discurso. Máis que un discurso, creo que ten que completar. Porque aquí hai... Falando de alternativa. Quer decir que hai un montón de temas que están enriba da mesa, desde a situación de Cataluña hasta problemas de déficit democráticos que hai, a necesidade de un novo marco de políticas económicas, etc., que todavía o que se lle pide ás forzas que son emerxentes, alternativas e o nacionalismo, defínanse ustedes, sean ustedes concreto, a Partido Socialista ninguén está pedindo excesiva concreción e non a están dando. E sigue de alguma maneira movéndose en ese espacio ambiguo de querer entre a gran coalición e seguir planteándose como que foi, pero non como que unha forza que en sí misma está en condicións de pasar por diante do Partido Popular. A ver, busco unha última valoración en relación con o nacionalismo. Pido, por favor, sei que é complicado, pero que sexan breves as intervencións. Empezo por Camilo con Nogueira. Hai un certo problema de representación nestes momentos do nacionalismo, Camilo? De representación política, quero decir. Bueno, vamos a ver si son breve nisto, ¿no? Sempre se compara a Galicia con Cataluña, por exemplo, ou co País Vasco, e nunca se ven cales son as razóns históricas de que a deriva do nacionalismo fora moi diferente, ¿no? Hai que recordar que os vascos e os cataláns accederon á transición ao sistema político estatal mantendo os gobernos no exilio e os partidos hexemónicos da República. E, en cambio, aquí, por desgracia, unha parte do galeguismo eliminou o Partido Galeguista, incluso o Consello de Galicia, despois da morte de Castelao. De tal maneira que, cando chegou a democracia, moitos votamos pola democracia antes de que chegara, evidentemente, pois tuvemos que empezar a construir de novo, cosa que non pasou en Cataluña e Euskadi, absolutamente unha alternativa, e costou de súa axuda incluso a través de crises. Pero neste momento, decir que é irrelevante o nacionalismo non ten ningún sentido. É irrelevante a CIGA, que é o principal sindicato que hai en Galicia, que está en todos os sitios de Galicia, por exemplo. É relevante que o BNG este prácticamente en todos os concellos de Galicia. É relevante a defensa da economía galega. Pero a relevancia do bloque é menor hoxe que hai 10 anos? Eu creo que é máis consistente que hai 10 anos. De verdad, Camilo? Eu creo que é máis consistente que hai 10 anos, e digo eu que incluso loitei para ser candidato a presidencia da Xunta no seu momento, e que as cousas que defendíamos moitos non foron totalmente adiante.
pero o Bloque está moi asentado na sociedade galega. O que pasa que aínda non fixo a transformación necesaria para comprender que desde o nacionalismo e da esquerda hai que ter unha política dirixida ao conxunto da sociedade, non por perder principios, pero é a única forma de triunfar, é a única forma, e además, de levar a cabo un proxecto nacional e un proxecto de sociedade, non? E neste momento tampouco hai que esquecer que, a pesar de todo, hai 2 ou 3 anos, non me acordo moi ben, no Congreso de Amio, había 4.500 militantes. Eu participei dunha das partes, diríamos, que se enfrentaron, que se chegan a poñerse de acordo, estaríamos neste momento, como estuvimos neste momento, mellor incluso que CIU ou Esquerra Republicana. Pero é que iso é o problema, que non só esquende... Evidentemente. Pero que quedou de iso? Quedou o Bloque que, con dificultades, recuperou a súa posición, e os que marcharon do BNG son prácticamente nada. Por moito que hagan inventos de representación, algún desapareceu por completo e algún outro non ten presencia na sociedade como tal, por moito que podan crear outra alternativa con outras formacións políticas, etc., e que podan avanzar. Pero isto hai que ter en conta, decir que o Bloque ten dificultades, incluso cometeu erros que eu mismo participei intentando eliminarlos, como outra moita xente, decir que o Bloque irrelevante é absurdo, é totalmente absurdo. Incluso outro día, nun debate que hubo aquí, un compañero voso que estaba aquí sentado precisamente porque vi o programa, decía que sin o BNG non se comprendía o que é Galicia hoxe. Mais aínda, eu podo decir que... Eso seguro que o suscribe todo o mundo. Bueno, sin acción do nacionalismo, cando empezou a autonomía, todo sería moi diferente. No, supoño tamén como efecto corrector que tiene o nacionalismo para as outras forzas políticas. A lei de normalización lingüística, a lei do himno e da bandeira, a cuestión das autovías, todo eso, os elementos que hoxe en día construen unha visión sobre a Galicia positiva, incluso compartido por outros partidos, foron construídos polo nacionalismo galego. Que hai inconvenientes para consolidar unha formación hexemónica, porque pénsese que nós chegamos a sacar o 25% dos votos o 23% nas eleccións europeas. Pero eso, aí cometeronse erros, hubo dificultades, tamén problemas que viñen de atrás, incluso da transición, pero eso non quere dicir que o nacionalismo galego sexa irrelevante, en absoluto. En todo caso, moitos seguiremos ocupándonos de que eso non sexa así, claro. Eu, concordo con a análise que faz con respecto ao pasado, eu estou convencida ademais de que o nacionalismo galego tivo un efecto corrector, digamos, no resto das forzas políticas. Hai cousas que teñen que ver ca representación ou ca expresión tanto do PP como do PSOE, que se non estivera o Bloque probablemente serían dunha forma diferente, pero eu quero falar un pouco do presente, dos erros que se cometeron, que levaron o Bloque a esta situación que ti crees que non é de irrelevancia, pero que ten algúns problemas de representación. O presente que o BNG vai sacar no conxunto de Galicia 600 ou máis concelleiros. E queda menos que o PSOE e o PP, evidentemente, pero vai ser moi importante a visión que se teña, porque además vai ser tamén en moitos lugares moi relevantes. E o que se presenta como alternativa, e non quero entrar en absoluto, moita xente son amigos meus, etc., vai ter algunhas duces de concelleiros. E a lectura que se faga tamén vai contar, evidentemente. E iso será unha base para reconstruir de outra maneira, non? Fernando, pido un titular prácticamente da representación política do nacionalismo nestes intres, agora mesmo. Para min, a historia, mirando para a historia, históricamente, o nacionalismo galego tivo moitas caras e moitas manifestacións organizativas, moitos partidos. Partido Galeguista, Coalición Galega, Partido Nacionalista Galego, Bloque, etc., etc., moitas. É dicir, nunca estuvo representado por un só partido. Isto é a historia. Por tanto, agora, que o partido hexemónico hoxe é o Bloque, sí. Que antes foron outros, sí. E que outros ocuparon espectros dentro da ideoloxía, máis de centro, e hoxe está representado tamén noutros sitios, máis a cara dereita, etc. Tanto, o nacionalismo, a súa vez, hai no que contextualizar ideolóxicamente. Xosé Luis Meilán Gil, brevemente, a expresión política do nacionalismo. O nacionalismo, claro, hai en Cataluña, hai no País Vasco... Falo de Galicia. De Galicia. Bueno, pois, primeiro, cando se fixa a Constitución, eu defendín a disposición transitoria segunda, sempre recordo eso, estaba Cataluña, País Vasco, Galicia, non existía todavía, ainda non estaba o Bloque Nacionalista Galego. Non estaba. Existía.
Non estaba. Bueno. Non estaba. Non estaba no Congreso. Non está bueno, non, por que se fixo aquelo? Non por o bloque, sino porque había unha tradición nacionalista que por o cal hubo un estatuto que foi aprobado e por iso o metimos na disposición transitoria segunda. Hoxe, en Galicia, o bloque pois vai ser reducindo, está recollendo a Marea, o Podemos está recollendo. Donde? Bueno, pois non hai máis que ver os candidatos de Mareas, moitos veñen do bloque, algúns veñen do bloque. Falamos o 25. Bueno, eu non son dogmático. Miña opinión é que se está reducindo e que aguanta. Aguanta. Xa non vai a desaparecer, aguanta, pero non aumenta, se reduce. Aguanta? Eu creo que o bloque vai seguir sendo alternativa de goberno na maior parte dos sitios que está gobernando. Vai ser unha opción de voto útil para moitos cidadáns e moitísimos concellos, pero efectivamente tense resolver moitos aspectos. O seu propio proceso de búsqueda de unha construción hexemónica en maiorías sociais e tamén que non se volva a equivocar de enemigos, porque as Mareas non son un enemigo político ni a alternativa ao BNG, son outra cousa. Bueno, temos aquí xa a Pablo Carballo. Moi boa noite, Pablo. Boas noites. Enseguida nos dá 4 pinceladas de última hora do que aconteceu neste día en relación ca campaña electoral, neses 2 tonos que normalmente procuramos compaxinar. A parte máis seria, que basicamente está representada por Esperanza Aguirre e esa filtración da súa declaración da renda, pero tamén cousas, que teñen que ver con outro tipo de xeito de facer a política, pero vai ser despois desta última derradeira pausa publicitaria.